Comenzo a este pleno, a esta sesión extraordinaria. Vamos a empezar polo punto número 1 da orde do día, que é a aprobación da candidatura de Ribadumiense a prol do galego 2019. Comenta este punto a concelleira Marrei. Bueno, boas tardes a todos. Vamos a ver, como ben sabedes, este equipo de goberno no seu día creou pois este acto o que acordamos en denominar Ribadumienses a prol do galego. Precisamente se fixo para poder recoñecer e honrar tanto a particulares como entidades do Concello de Ribadumia, pois que pola súa actividade diaria traballen para fomentar e dar a coñecer a lingua e a cultura galegas. Este ano celebramos a terceira edición e no prazo estipulado se presentou unha candidatura para dita gala, para dito nomeamento, que foi a de Hernando Martínez Chantada. Bueno, a pesar de que todos tendes xa o escrito que presentaron coa candidatura, vou non ler para que conste así en acta. Con motivo da celebración o vindeiro 17 de maio do Día das Letras Galegas e da convocatoria por parte do Concello de Ribadumia da terceira edición da Gala Ribadumienses a prol do galego, a Asociación Cultural Plantel Xuvenil de Ribadumia propón como candidato a Ribadumiense a prol do galego 2019 a don Hernando Martínez Chantada. Para fundamentar esta candidatura, salientamos a continuación os principais motivos que nos levan a considerar a este veciño de Ribadumia como merecedor de dita honra. Mestre, escritor, historiador, Hernando Martínez leva dende fai moitos anos empregando a nosa lingua galega na súa actividade en diversos eidos da cultura. Na súa obra literaria, centrada en recompilar e divulgar aspectos da nosa terra como a agricultura ou a historia de familias e lugares da nosa contorna, cabe salientar os seguintes títulos: A vida e o viño, salto xa aos anos, se vos parece, vale? O agro, os curas de Ribadumia, o foro de Rabuñade, San Martiño de Meis, unha freguesía rural, Mulleres de Ribadumia, primeira parte, María Antonia de Alfonsín, o Irado de Casaldarnos, Mulleres de Ribadumia, segunda parte, doña Xosefa Díaz Cordero del Villar, o Cantar dos Cantares, Relativismo e Relatividade, Cambados no principio do século XX, Crónica escolar 1902-1922, e seguro que a coñecedes todos, aquí o fan constar, O crime do Pazo do Monte, que se publicou este ano, que, publicou no Concello de Ribadumia e foi presentado fai uns meses. Dende fai máis de 20 anos, Hernando Martínez ven colaborando con don Dositeo Baliñas, cura párroco de Ribadumia e Leiro, na elaboración e edición da folla parroquial que cada domingo os fregueses de ambas as dúas parroquias teñen á súa disposición. Tamén probou sorte no eido da música como autor de letras de varias cancións para o coñecido grupo musical Añoranza, Cantiga ás terras do Salnés, Nereira, Canto a Galicia e o Cantar de Ribadumia, das cales os seus integrantes se sinten moi orgullosos e son fixas nos seus recitais. Así mesmo, queremos salientar que, como membro da nosa asociación cultural, leva anos participando activamente na programación e realización de diferentes actividades veciñais e culturais, entre as que destacamos a Romaría de Santa Baia, a cal vai xa na súa 35ª edición e cuxa programación xa é de sobra coñecida entre os veciños de Ribadumia e arredores, así como a nosa Festa dos Maiores. O presente escrito vai acompañado das sinaturas de máis dun 100 de veciños. Houve aquí unha aclaración que xa se solventou na comisión informativa, que quixeron manifestar deste xeito o seu apoio a esta iniciativa plantexada dende a Asociación Cultural Plantel Xuvenil de Ribadumia. A todos e cada un deles o noso agradecemento máis sincero. Por todo exposto anteriormente, solicitamos ao Pleno do Ilustrísimo Concello de Ribadumia que teña a ben considerar a proposta desta asociación de nomear Ribadumiense a prol do galego na edición 2019 a don Hernando Martínez Chantada. Ribadumia, febreiro de 2019, asinado Dositeo Baliñas Fernández, presidente da Asociación Cultural Plantel Xuvenil de Ribadumia. Pouco máis hai que decir. Eu xa o comentei tamén na comisión informativa que, a raíz un pouquiño da preparación do acto que vai ter lugar mañán, pois Hernando me presentou a lista completa da súa bibliografía e podo vos asegurar, non a teño ahora aquí, que, isto é un exemplo do moito que este home, traballou, investigou e escribeu
sobre, como decían aquí os do plantel, aspectos en todos os eidos, desde a agricultura, viticultura, historia, libros escolares e demais. Polo tanto, bueno, eu penso que vamos a proceder á votación. Agora o alcalde toma a palabra. Alguna anotación ou observación por parte do Grupo Popular? Estamos de acordo e vamos a votar a favor desta proposta. Votos a favor? Pasamos ao punto número 2 da orde do día, que é a aprobación do prego de cláusulas e proxecto da obra de renovación e adaptación ao Regulamento de Eficiencia Enerxética RD 1890/2008 da iluminación pública do Concello de Ribadumia. Pasa a comentar o punto a secretaria do López. Se trata de la aprobación del proyecto definitivo para la realización de la obra para la cual fue concedida una subvención del IDAE, que bueno, como el proyecto inicialmente se presentó, se redactó hace casi 2 años, pues había que adaptarlo a las modificaciones que ha habido desde 2017 hasta ahora, hasta finales de 2018, que fue cuando lo han concedido. El presupuesto final con IVA incluido serían 648.876,28 euros. Y bueno, en principio había una inversión elegible máxima de 711.736,40, de los que se otorgaba una ayuda de 569.381,12. Ahora, como se ha rebajado el presupuesto, pues proporcionalmente se ajustará, una vez que se ejecute la obra, la subvención concedida al presupuesto que ahora se aprueba. Y bueno, se da cuenta del pliego de condiciones. El órgano de contratación sería el Pleno, como se había dicho en la comisión informativa. Y bueno, las mejoras básicamente son mejoras más bien técnicas que han sido más o menos propuestas por el redactor el ingeniero redactor del proyecto. Después no sé si había alguna modificación más que hacer respecto a la mesa de contratación. Sí, falámoslo, Dolores, bueno, falámoslo despois da comisión informativa, a tenor do que dixeste sobre o arquitecto que estaba nomeado. Entonces nos propoñemos cambiar esa mesa de contratación como se estivo facendo durante toda a legislatura, evidentemente sin nombres, que sexa pues, presidente ou alcalde, vocais o concelleiro de obras que sexa no momento, o arquitecto que haxa no momento, a secretaria que tamén está como vocal, e un representante de cada un dos partidos políticos que teñan representación na corporación no momento que se convoque esa mesa. E como secretaria, pois a que figura aí María José Miniño. Esa é a proposta que facemos a sí, pero aí non está corrixida. Non, claro, non está corrixido. Traemos a proposta para que se aproba, pois modifica o proxecto, evidentemente. Bueno, sí. Alguna aclaración? Aclarado un pouco que manifestei xa na comisión informativa, e me imagino que esta reducción é a raíz de obras que estaban executadas, que xa manifestáramos nós cando se aprobou exacto que estaban. Desde el proyecto inicial hasta ahora. Vale. Pues nada más. Pasamos a votar alguna aclaración, Pili? Non, solo unha cousa, xa que tamén aclaramos que aí se quitaron as obras coa legalización que se fixo do alumeado público, 66.000 euros sí, que estaban sin legalizar, que estaban metidos tamén no proxecto. Perfecto. Pasamos a votar este punto da orde do día. Votos a favor? Pasamos ao seguinte, ao terceiro punto da orde do día, que é dar conta de distintos asuntos. Pasamos a dar conta dos distintos convenios suscritos polo paso de tuberías de servicios municipais por fincas particulares. Bueno, dá conta pois, a concelleira Pilar Martínez deste punto. Vamos a ver, aquí temos 4 convenios ahora mismo que están asinados. Eran 5, un queda pendiente, ainda fun ahora pola casa pero non estaban, quedará para o próximo pleno que haxa, cando se convoque. E en principio son 4 que traemos. O primeiro que tendes aí é Ángel Maquieira Martínez. Bueno, ese é o texto do convenio. O cal se lle atravesou pola súa propiedade no lugar do Curuto para facer alcantarillado, se non me equivoco. Entonces, pois nada, o que son os convenios son todos iguais e é simplemente pois eso, que se recoñece que é o propietario e que o Concello pois executou unhas obras na súa propiedade
e simplemente o que se acorda é que pois o que se hai algunha avería, se hai algo que repoñer nesas cañerías de alcantarillado, nun caso creo que era de aguas, pois será o Concello quen teña que facerse cargo deses gastos de roturas, afundimentos, fugas, etc. Todos os convenios son iguais. Este é o de Ángel Maqueira Martínez. O seguinte que está firmado é de María Luisa Abal Martínez, no Coruto tamén, que tamén se lle atravesou parte da finca, neste caso correndo unha canalización de agua que había ali na mesma finca. O terceiro é tamén no lugar do Coruto, Santiago Martínez Mouriño, e o último, as condicións son todas as mesmas, e o último é en Lois, no lugar de Cruz, propiedade de, neste caso, Froila Barcala Peiteado e da súa irmá, solo que firma a nai en representación de Andrea, e neste caso é enfrente, é dicir, entre a pista que se asfaltou por detrás aquela do monte e a carretera general, que tamén se atravesou unha finca da súa propiedade. Queda pendiente entonces o do Freixo. Queda o do Freixo, que bueno, ainda ya hai que facer ali unha pequena arqueta, entonces, pero bueno, en principio non hai problema, o que pasa que pasei 2 veces e non estaban. Perfecto. O seguinte a dar conta é informes de morosidade e período de pago, que comenta Dolores. Dar cuenta del que se presentó, bueno, en su momento se presentó el informe de periodo medio de pago del cuarto trimestre de 2018, en el que el importe de pagos realizados durante el trimestre fue 1.025.939,97, importe de pagos pendientes 122.612,91 y el periodo medio de pago en días que estaba en pagar 12,77, y el del primer trimestre del 2019 el importe de pagos realizados 407.099,30, importe de pagos pendientes 37.494,67 y el periodo medio de pago en días sería de 23,79. O seguinte a dar conta é legalización das instalacións náuticas de Cabanelas, que comenta o punto tamén a concelleira Pilar Martínez. A ver, no último pleno trouxose o que é a cesión da cafetería, e para poder ceder a xestión desa cafetería pois houve que realizar unha serie de obras porque a cafetería pois non cumplía, as instalacións non cumplían fundamentalmente co tema da adaptación para persoas con discapacidades ou dificultades de movimento. Entonces foi aprobado xa en Xunta de Goberno, evidentemente antes de facer a cesión, e darse conta as obras fundamentalmente foi a rampa aquela que se fixo todo por diante, e adaptáronse tamén os baños interiores para pois que fosen accesibles a persoas con dificultades de movimento. E nada, as obras creo que foron 31.000 euros máis 3.990 e algo do que se aprobou na última modificación de crédito para a plaqueta da terraza, e en principio nada, estiven hoxe por ali rematadas e ben. Perfecto, gracias Pilar. Pasamos ao punto número 4 da orde do día, que, bueno, rogo se pregunta, se hai algún rogo, alguna pregunta. Sí, dous rogos. Un é, pois, esperemos que antes de rematar esta legislatura, pois nos gustaría contar con todas as actas das comisións de goberno que a día de hoxe temos sin recibir, e tamén pois levamos desde o ano pendientes, Dolores, das xuntas de goberno quedan todo o ano 2019, de 2018, unha copia do proxecto do entorno do colexio, levamos desde o ano 2017 solicitando unha copia deste proxecto en escritos xa reiteradas veces, no pleno, eu viñen personalmente varias veces para poder recoller esas copias e non se nos dan pasado, non sei cal é o motivo, pero a día de hoxe levamos desde o ano 2017 sen ter copia dese proxecto. Foron numerosas as excusas que se nos puxeron e vemos que a legislatura se termina e non temos copia dese proxecto. De todas as maneiras, estou xa lo vendo aquí, me parece, non? Sí, pero co tocho ese que era, no seu día a día, que díxome que era mellor, pois, facerme fotocopias para poderlo estudiar detidamente, poder yo trasladar aos meus compañeiros tamén, e poder yo enseñar. Alguna pregunta máis? No. Perfecto. Pois nada, damos por rematado o pleno, pero, bueno, algo querías comentar. Porque outro día comentei, bueno, pois...
dicir que este pois, é o último pleno que vou asistir como concelleira municipal. A verdade pois que hoxe pois aquí remata a miña vida política municipal, tamén a de algúns compañeiros, e bueno, mostrar a gran satisfacción e gran orgullo poder ser concelleira pois casi durante 20 anos, dicir que me sinto orgullosa porque eu creo que é unha gran satisfacción pois ser alcaldesa do teu pobo e ser concelleira. Eu teño que agradecerlle enormemente pois aos veciños pois a confianza depositada en min, en todos os meus compañeiros pois durante varias legislaturas, e bueno, decir que o fixen coa maior dedicación, coa maior dediquei todo o meu tempo, todos os meus esforzos, todos os meus coñecementos en que Ribadumia e os veciños pois cada día viviran mellor, tuveran mellores oportunidades, mellores instalacións e en definitiva mellor calidade de vida. Agradecer tamén, como non, pois aos funcionarios tamén, pois que convivín con eles durante moitos anos. E nada, pois aos que se quedan, pois desexarlle sorte, e bueno, pois a partir de agora, en vez de estar aquí, podrei estar pois no público. Tamén asistirei a plenos, pero desde o público, que supoño que se verán desde outra perspectiva. E, bueno, pois os que se queden, pois moita sorte. O que sí pido, que creo que é bonito, non? A política municipal é bonita e é bonito tamén que, independentemente que cada un defenda as súas siglas políticas, sobre todo o respeto á educación que debemos ter entre todos, que moitas veces pois non se cumple e sempre te vas con ese amargo, con ese sabor amargo na boca de esas faltas de respeto, de esa falta de educación que hubo en numerosas ocasións. Entón eu lles pido pois que o que se queden, que é bonito discutir, é bonito intercambiar opinións, diferentes pareceres, pero sempre desde o respeto e sempre desde a educación. Pois nada, por agradecerche esas verbas e que, bueno, moita sorte na nova andadura, por suposto. Gracias por los servicios prestados, porque, bueno, sempre é gratificante o que acabas de dicir, non? De traballar para os veciños, non? As distintas posicións, como concelleiro, como alcalde, bueno, que a veces é moito traballo que hai encima da mesa. Por tanto, nada, moita sorte, efectivamente, aos compañeiros tamén, Susana, Toño, e Luis Herantes, exactamente. Nada, moita sorte a todos. Bueno, isto nunca se sabe se sempre se pode volver. Sí, pode ser hasta logo, exactamente, nunca se sabe. Pero sí, moita sorte a todos, gracias por todo, e, en fin, a vida é así de alguna forma, non? Eu respeto, pois, por suposto que sempre hai distintas posicións políticas, pero, bueno, creo que sempre se deben de respetar as ideas, as distintas ideas, consensualas e traballar para eso. Por tanto, nada, moitas gracias e, bueno, sorte. Pois, igualmente, moitas gracias. Damos por terminado entonces este pleno.